Comentábamos antes que a silvicultura está un pouco orientada a conseguir madeira da maior calidad posible nos pés que sean elegidos para a corta final, e un pouco o motivo é intentar buscar fustes rectos e de boa calidade que nos permitan sacar un rendimiento máis óptimo posible e obtener madeira, tablas no aserradeiro, que teñan unhas características que nos permitan usalas como madeira estructural. Hai Cinsa, como a xente sabe, participa nunha fábrica de CLT, que é madeira contralaminada, madeira que está intentando ter unha presencia importante no mundo da construcción de vivendas e de edificios. A modo de exemplo, hai un edificio en Barcelona de 9 plantas de altura que está construído íntegramente con estructura de CLT, e un pouco que pretendemos é darlle ese novo uso á madeira, non? Ou intentar recuperalo, non darlle, pero intentar recuperalo. E o porqué sería porque se somos capaces de revalorizar e de poder utilizar a madeira neses novos usos, seremos quen de levar valor ao monte. Entón, un pouco eu creo que o motivo é ese, facer unha silvicultura axeitada, intentar poder sacar recurso para utilizalo na construcción e que dai arrastremos valor hacia atrás. É un pouco o motivo da xestión forestal que estamos a facer nesta finca.